Cando eu facía o patiño en Twitch, tivemos de convidado a Chus, o da RAG, e díxome unha cousa que ademais gustoume moito no momento, é que eu teño unha capacidade moi grande de definir as palabras que teñen contido emocional. Eu pensei a veces nisto, non? Que todo aquilo, non, que eu tiña aí de palabras e ditos do galego que eu uso, non é se eu sei definir ou non, é que no uso disto ti estás poñendo todo ese contido, porque ti sabes que significa, e hai cousas que teñen un significado tan amplo, como dixo nun dos vídeos cando falo de a persoa sentida, non? A persoa sentida non é sensible, non é algo máis, non? É esa persoa que colle a emoción e a xestiona para facer dela un sentimento, que eu explico nese vídeo, non? Para sostela no tempo. Eu teño pensado moitas veces, este é outro tema, non? Como esa idea que falo moitas veces, non? De facer do galego unha lingua, que non vai deste o vídeo, pero quero mencionalo, unha lingua dunha élite, falar dese rexistro oculto, non? Como se me dixo a min, por exemplo, sobre un artigo que escribín que eran reviravoltas dialectais. Esta forma que eu teño de falar, que é a forma que mamei, as persoas cas que medrei e as persoas cas que eu convivo falan nesta forma máis, non sei se chamarlle antiga ou máis auténtica, e ten todo este contido de verdade. Eu, aquela hoxe, acordei pensando no de a persoa verdadeira, ser verdadeira, esta maneira de falar, que a xente, desde un punto así un pouco elitista, apártase, porque é moi de vella, non? Ai, é unha rapaza verdadeira, sí? A persoa verdadeira, que hai unha copla moi famosa que contén isto e val para explicar o que eu quero explicar. Mais aló do galego, senón desde unha parte filosófica. A de ollos verdes son traidores, azules son mentireiros, os negros e acastañados son firmes e verdadeiros. E ademais, a copla ten como unha reiteración, firmes e verdadeiros. E aquí o firmes, hai unha forma de falar que uso moito, que é o ter asento. É unha persoa que ten asento na vida. A persoa con asento. A persoa con asento é como o moble con asento. É cando ti colles unha cadeira, é confiable, sabes que non coxea, que te sentas, persoa con asento. É unha reiteración, a persoa verdadeira, esa persoa tamén con asento. A persoa verdadeira, o verdadeiro ten máis que ver ca honestidade, non? Eu podía agora dicir, vou falar sobre a honestidade, pero é que eu creo que a persoa verdadeira é honesta e algo máis, sí? É unha persoa auténtica con confianza en sí, que sabe levar a vida, que dixo no vídeo anterior, e desde esa confianza en sí é verdadeira. Cóstame traballo saír do termo, é verdadeira. É confiable, é esa cadeira con asento, ese moble que non coxea, sí? Esa gaveta que ti abres e pechas e metes, sí? Pensaba eu na sociedade do superficial, non? Todo é moi ambiguo, todo é moi, sí? A xente é como, pero non, pero, porque non teñen ese asento. E o non ter ese asento é non ser persoas verdadeiras. O primeiro que lles falla é a confianza en sí. Sí?
precisamente non son persoas honestas, non en que non digan a verdade, senón en que nelas non hai verdade. Verdade como algo intrínseco á súa persoa. Isto son eu. E confío no que son. E confío incluso na miña capacidade de errar e correxirme. Porque eu a vida seina levar. E máis, confío no meu humano. Con todo o que pode haber de defecto ou de imperfección, logo, no humano. Isto é a persoa verdadeira. É unha sociedade, pois, que eu digo a veces, volvendo un pouco a que ao mellor somos persoas moito máis formadas, e poñemos o valor niso, e seguimos moito un guión, sí? E iso que é máis superficial, non? Desconéctanos daquelo máis humano. Igual que queremos, que isto que vou dicir é moi feo, igual que queremos desconectar, xa que empecé con esta parte do galego, queremos desconectar ese galego das nosas ancestras, do noso, porque é ese avance social cara ao superficial, é unha fuxida, a veces igual que fuximos do ancestral, fuximos do noso humano. E non hai confianza en nós. E a veces é certo que vexo as persoas que precisan un guión. E a persoa nin di, nin desdí. Nin está, nin deixa de estar. Nin fai, nin desfai. Nin fai, nin desfai, que é unha expresión así tamén moi que se usa moito, non? Como nin para diante, nin para atrás. E si, hoxe acordei pensando nesta falta de persoas verdadeiras e con asento que teñan toda esa, que falo eu, non? Que sigan a religión da esperanza en sí. Porque a persoa verdadeira, que a persoa verdadeira é moita cousa, ou seja, é honesta, pero é moito máis que iso. É unha persoa que atopou, non? Ese asento e que se amosa porque cree en sí. E hai, a filosofía dinos que a verdade non existe como tal, non? A verdade é subxectiva en moitas cousas. E eu creo nisto. Mas creo que a persoa verdadeira non hai ningunha subxectividade aí. A persoa verdadeira tamén é unha persoa cambiante. Non é a persoa que di é que eu son así, nese sentido que se usa, senón que é cambiante. É tan verdadeira que sabe, con certeza, que a vida hai que sabela levar, e aí hai tamén un traballo de adaptarte. Adaptaste ás circunstancias, eses traballos de aceptación, e adaptaste tamén ás outras persoas verdadeiras. Eu creo que cando és unha persoa verdadeira, eu digo moitas veces, a verdade sempre aboia. Eu creo que a persoa verdadeira tamén sempre aboia esa honestidade, non? É sempre visible. Visible porque sí, porque non hai reviravolta. Na persoa verdadeira, no esencial, non hai reviravolta. Teño que pensar máis nisto e tamén nesa idea de que máis aló da honestidade, non? Porque eu podía facer un vídeo así como moi a honestidade. A persoa honesta.
non como algo que está así para fora, non? Unha honestidade para fora, senón unha honestidade que é inherente a esa persoa. Persoa verdadeira é que ten ese contido, non? A expresión. A persoa verdadeira, máis aló do que é para fora, é toda ela honestidade. Existe como verdade.